Os presidentes da Mancomunidade e da Asociación de Amigos do Camiño a Orixe ratificaron mediante esta asinatura o convenio entre as dúas entidades para a promoción da Ruta Xacobea que discorre pola comarca. O ente supracomarcal destinará 22.000 euros para a financiación de diversas actividades divulgativas que contribúan a poñer en valor este percorrido de gran riqueza histórica e patrimonial. O convenio son 22.000 euros, se traduce nunha subvención nominativa que se lle dará a asociación para realizar unha serie de actividades que teñen, como decía antes, pois especial interese para os concellos que formamos parte da Mancomunidade e do que é o camiño en sí mesmo, non? Son actividades nos colexios, son actividades con xente que quera vir a facer o percorrido dunha etapa, o percorrido completo, se lles fará un acompañamento, un guiado deste percorrido, onde coñecerán pois, os recursos, terán un coñecemento máis profundo do que son os recursos patrimoniais, tanto naturais como históricos, como arquitectónicos, nos nosos concellos. Charlas de presentación tamén abertas ao público e tamén nos colexios que se están celebrando, non? Estamos en efectivamente. Hai pouco máis de 4 anos que botaban dar este camiño aínda descoñecido a nivel nacional e internacional que rememora o tránsito do corpo do apóstolo por vía terrestre ata Compostela. Recentemente vense de completar a súa creación coa instalación dos indicadores e sinais que facilitan aos peregrinos o seu percorrido. Este es el primer paso para que el peregrino recorra nuestro camino, una buena señalización. Nos consta que ya los peregrinos que han venido nos han felicitado por esa señalización y como bien dice el presidente de la Mancomunidad y comparte también el alcalde de Boiro, los otros alcaldes, es muy importante pues, que el peregrino cuando llegue a nuestros municipios tenga un albergue de peregrinos para poder descansar y poder visitar pues, nuestros municipios que, vuelvo a repetir, vinculados a la tradición xacobea, tanto en la arquitectura civil, como muestra Rianxo, como muestra Boiro, como muestra La Puebla, como muestra Ribeira, como en la eclesiástica, con las iglesias de Santiago de Lapón, Santiago del Deán. A primeira das accións, froito deste convenio, será a inauguración en Viana do Castelo da exposición As Pegadas do Camiño de Santiago no Barbanza, que poderá visitarse na localidade portuguesa a partir do 9 de xullo.